Hoxe temos aquí a oportunidade de dar a coñecer ou dar a coñecer máis, de acompañar un pouco, no, nesta viaxe á editorial Jesus. É unha mágoa que non teñas cámara, pero, bueno, supoño que o importante é a voz, así que imos a darche a benvida primeiro, non sei se te queres presentar un pouco antes de que comecemos a entrevista. Eu chámome Jesús. Pois un placer, Jesús. Igualmente. Eu son Jess, así que estamos aquí os dous coa Jota, aí escapando do abecedario galego. E bueno, en Esbardallando, normalmente o que facemos é, cando comeza o programa, facemoslle á persoa convidada unha pregunta que deixou a anterior persoa. E cando rematamos, pois a persoa actual deixa unha para a seguinte. Entón, a que deixou o anterior convidado foi: cal foi a túa maior aportación ao galego ou ao mundo do rol? E se non consideras que houbera, pois cal che gustaría que fora esa aportación túa? Creo que non xogas a rol, así que sería ao idioma galego. Eu creo que sería traer o manga ao idioma galego. Pois, efectivamente, con esa entrada que acabas de dar, podemos acceder á seguinte pregunta, que é sobre a editorial Jesus. Que é exactamente esta editorial? Como dis, traes o galego a través do manga ou o manga a través do galego. Que é exactamente esa editorial túa? Pois é unha editorial centrada en exclusiva na publicación de manga en galego. Vale. Como ti dise, é unha aportación porque non é habitual. Por un lado, chama a atención o nome, porque igual que Jesús e Jess, pois son letras que a J non está no noso dicionario, o Y tampouco, entón chama bastante o nome, atención este nome. Como xurdiu este nome para a editorial? Sí, pois buscouse un nome que non soase tan serio e formal, porque non se busca iso. A primeira ocorrencia foi esa, Jesus. E se buscas máis profundidade foi porque no instituto chamábanme Jesus polo meu nome e pola apariencia. Quedou así. Entón non te estamos vendo, pero temos que imaginarte co pelo longo, a pela Sí. así. Vale, pois te imaginamos, xa temos cara con ese nome. Debo confesar que ao principio, como era de manga, pensei, Jesus, será algunha palabra en xaponés tamén ou algo así? Ao mellor se buscas tamén hai por aí. Non, Jesus foi polo Nome. Sí. Vale. Como se che deu por montar a editorial? Entendo que polo que dicías, no? Por meter o galego tamén no manga ou dar a oportunidade de que dispoñamos de mangas en galego. Sí, porque fai anos que vin que non había. Entón, xuntei cartos e non foi hasta xuño que poden sacar o primeiro de forma oficial. Xuño deste ano. Sí. Así que estamos aquí case en primicia, Estamos aproveitando xusto o nacemento prácticamente xa co primeiro manga. Sí. Sobre ti, que podemos saber? Supoño que che gustará ler manga, senón isto sería moi raro. Outras aficións, algo destacable da tua área profesional ou algo que nos queiras comentar sobre ti? Pois a mí gustame o xadrez e a informática. Como área profesional, este ano rematei o ciclo de SMR. Vale, está ben. Sí. O do xadrez, chego a sabelo antes, que eu metín nunha partida de rol aí máis de xadrez, igual me aproveitaba a preguntarche. Vale. Experiencia ou contacto co tema do mundo do rol, tiveches algún? Pois eu vin, en principio non, pero vin en serios que en vídeos que saen que hai partidas moi longas.
co, coas historias e eles fan as súas propias figuras e mapas. Para min, que o bien así, a mí en principio gustoume. Vale. De feito, como dis, hai historias que son moi longas. En algunhas desas historias longas, ás veces quen dirixe, ás veces quen xoga, as trasladan a papel. E hai quen fixo algún cómic sagado das súas aventuras de rol, hai quen fai como unha especie de diario, isto é o máis habitual, hai quen fai como unha novela, e hai algunhas series de televisión como Vox Machina ou como se queira pronunciar, que é unha aventura de rol que subiron unhas persoas en inglés, Critical Role, e daí saiu a serie, é dicir, esa serie está basada nunha partida de rol real. E, bueno, como esa hai algunhas máis, e logo en Big Bang ou así xogan a rol. Eu a verdade é que a partida máis longa de rol ata agora durou 5 anos. Pero hai partidas que poden durar un par de horas. Así que temos aí un pouco todo rango. Se algún día te animas a xogar a rol, sabes que es benvido. Incluso se dun manga que coñezamos en común, porque eu mangas tampouco lin demasiados, algún sí, podería facerse ambientada nese manga. Eu, por exemplo, tiña interese o mellor en facer algunha del Fenlight ou así, que hai cos Diclonius e todo. Pero bueno, haberá que ler ese manga que propoñedes, que igual tamén de aí se pode sacar. Vale. O primeiro que sacastedes, que tiña por aquí o nome, pero que unha pregunta estaba máis abaixo, era... Bueno, xa o toparei. Algún día verémonos ver. Sí, estaba pensando en algo de futuro era. Sí. Pois esa seguramente, ademais, en Galicia rolera, polo que mirei de que ia, que logo che preguntarei para que digas ti non me traigo a zoca, en Galicia rolera creo que esa temática gustaría. Así que como saque unha partida de rol diso, logo van a querer todas mercar o manga, xa cho dixo. Pero bueno, volvendo ás preguntas, o que dixeches de... Vale, mirei que non había mangas en galego, dixen, vou a xuntar cartos e vou na sacar. Pero supoño que, por menos a min, me daría un pouco de vertixe, no tema de manga galego. Terá saída, notaches que había xente que tería interese en mercalo e por iso tamén te sentiches máis animado a facelo, ou simplemente dixeches creo que debería velo e vou a probar? Sentime animado, pero non sabía o mercado que había. E polo que estás vendo, hai máis dos que esperabas, menos, ou aínda estás tanteando? Sí, ainda se está Estás tanteando. Vale, pois agardamos que vaya ben. Dende aquí, imos a darlle un pouco de empuxe, a ver se vai saindo un pouquiño máis. Vale, Gracias. e non sei... Espera, aquí, que se poida axudar o galego, pa diante. Non sei se, sen entrar moito en detalle, porque igual é un tema tedioso, nos quererías achegar un pouco cal é o proceso de montar unha editorial, porque supoño que a mí me dis, montate unha editorial e non sabería nin por onde empezar, supoño que sería informarse, haberá que facer xestións, a inversión, non sei se nos queres contar un pouco cal é o proceso. O primeiro sería atopar unha licenza. Que eu tardei 3 meses, que... A ver, Carai. pensa que ti és unha autora, non? E ves que unha editorial chamada Jesus que non ten nada publicado, se dice, quero publicar túa obra en Galicia, España. Pois te viene un montón de rechazos. Claro, o sea, é dicir, ti és un autor e non topabas quen te dera a oportunidade. Sí. Vale, claro. E de aí dixeches, pois vou eu. Vale, e supoño que as xestións, como dis ti, que a licencia foron 3 meses. Coa licencia xa está ou necesitas algo máis? Necesitas mercar as licencias tipográficas. Vale.
logo tes que adquirir os ISBN, atopar unha imprenta Ujú. e darte de alta como autónomo. Bueno, son bastantes pasos xa. E logo, se estás, digamos que a empresa é túa, terás que meter tamén bastante tempo en marketing, en publicidade, Sí, vale? Eh, ás veces, ao pensar nunha empresa, pensamos en varias persoas que están traballando detrás e sobre todo se falamos pois dunha editorial, non? Que te pensas son varios procedimentos ou procesos, que es a escritura, a impresión, a parte de debuxar, non? Porque nun manga pois o debuxo tamén é parte importante e supoño que as revisións e as edicións. Entón, neste caso, canta xente estades traballando nesta empresa? estou só eu, Estás só ante un perigo? sí. Eu Vale, fago desde a mactación hasta cortar ostras, cartóns. vale. Pois os inicios din que son duros, no teu caso, con todo o proceso que terás por diante, sen duda, polo menos eu me imagino que sí. Sí. Vale, ti dixeches que es autor, entendo que es autor do primeiro manga que saíu. A Non, túa idea au no dese no. autor non, eu adquiro as licencias e logo as edito. Vale. A idea da editorial é editar só contido en galego sempre ou crees que pouco a pouco irás metendo máis idiomas? Non, empezou co galego e seguirá sempre co galego. Vale. E o galego realmente hai moitas formas de usar o galego. Non sei se a túa idea é utilizar o galego, digamos, oficial da Real Academia Galega ou nas túas nos mangas que vayas creando vai haber galego da rúa, vais a meter formas dialectais. Polo principal é usar o galego da Real Academia Galega, pero búscase que os diálogos sexan que o uso habitual na rúa ou nos sitios formais. Claro, o mellor igual é unha personaxe que fala así máis barrio baixeiro, non? Non vai a igual falar tan galego formal, que sería curioso, bueno, podería ser tamén. Vale. E logo as edicións ou os mangas que se vayan a sacar en na editorial Jesus van a ser, digamos, máis enfocados a contido propio de autores e autoras que che poidan enviar o seu contido para ver se che gusta e o queres integrar, ou vai haber tamén adaptacións de mangas xa existentes, por exemplo, o que comentei en Fell Knight. Vai haber en Fell Knight en galego ou algún outro manga que xa sexa máis coñecido por aí? Pois o principal é buscar autores independientes para así dar unha oportunidade a quen se o merece, porque de outra forma sería difícil que tivese esa oportunidade. Iso é moi certo. Aquí isto é ignorancia miña. Claro, porque sei que hai autores de manga que fan todo o proceso do manga, pero tamén pode haber casos nos que unha persoa, digamos, ten a idea e outra persoa o debuxa, ou digamos Sí. que un autor do manga fai todo. Non, podes pensar na idea e que outro debuxe, e que outro debuxe a portada. Vale, Depende que do aí, caso. claro, aí xa hai máis posibilidade, aí ata podería intentalo eu. Vale, pois aquí a xente que máis pode mirar os nosos vídeos é xente roleira. Unha cousa que hai moito no mundo do rol é debuxantes. E, por suposto, xente creativa. Así que
se queres animar a alguén a que che envíen, non sei se dicir manuscritos aos seus mangas ou ideas ou algo así, e ti lles responderías con feedback de se sí ou se no, ou se de momento prefires non recibir porque estás empezando, o sea, como ti vexas. Sí, gustame recibir propostas porque son eu as que as busca. Vale, estás en procura activa, digamos. Sí. Vale, e que buscas? Buscas autores, autoras, editores, traductoras? Buscas un pouco de todo? Busco autores. Vale. Unha cousa aquí, aínda que non buscas traductores, é unha dúbida miña, nos mangas é habitual, no? Que se usen, pois, sufixos como chan, san, kun ou nanodesa, nanodesca ou algo así como para ser simplemente adorable. Vas a trasladar como este punto que é moi común nos mangas e nos animes de algunha forma ao galego? Nos non temos esas formas específicas ou non que eu, bueno, riquiño, riquiña, iñoiña, pero non sei se de algunha forma vas a intentar trasladar este punto que é moi común no mundo do Xapón. En español, chan y san a veces traducen. Como, por ejemplo, señora tal, para así darle el toque. Claro. Sí. Xa tes fichados un pouco, non? As traducións habituais ou as formas convertidas na nosa lingua. Vale, entón, imagínate que eu estou vendo esta entrevista e eu quero facerche chegar a miña idea. Por onde prefires que xa faga chegar? Tes un correo oficial? Prefires que sea por outra rede social? Sí, temos correo. Vale. E se queres logo mo pasas e o poñemos na descripción do vídeo e así quen queira mandar, pois aí o teñen disponible para enviarche ideas e haberá quen teña xa unha obra escrita esperando por este momento. Eu tamén me preguntaba se, porque non sei ata que punto, poderías tamén quizáis facer colaboracións ou porque eu coñezo, non recordo o nome, vaime matar. A un rapaz que tamén sacou un manga en galego, o manga chamase Xirarei, entón entendo que podería ter interese en falar contigo ou non sei se en algún punto colaborar e facer un manga común ou algo así. Entón, pois non sei se tamén se interesaría colaboracións de outras formas que non sexan o mellor publicar contigo. Sí, poderíase ver as posibilidades. Eu se ti estás de acordo, paso yo tu contacto, non o coñezo moito, pero como vergonza teño pouca, mando yo. Sí. Vale. Antes che preguntei se ademais de, non sei se escutas as badaladas, pero que vivo preto dunha igrexa. Ademais de usar o galego nos mangas, que me dixeches que só ibas a usar o galego, tamén só vas a sacar mangas ou crees que vas a chegar a ofrecer quizáis algún material máis ademais de manga? Por agora é eso de manga. Non sei se no futuro cómico ou algo. Tamén interesante, sí. Xusto hoxe, casualidades da vida, mirei que unha compañeira de Galicia Rolera compartiu unha publicación de Cursed Ink, que é unha editorial de rol. E, curiosamente, acaban de lanzar, non sei se che soa Dos Espadas, un xogo de rol basado no galardonado manga homónimo. É dicir, acaban de sacar un xogo de rol, un sistema, unhas regras, para xogar, pois entendo, e non me lín ese manga, unhas aventuras similares ás que se viven nese manga. Entón, queda aí a porta aberta a que igual se poden sacar xogos de rol inspirados nos mangas que pois vos publiquedes tamén. Por se vos animades. Teríase que valorar. Cando xogues xa verás como valoras moito mellor.
Vale. E logo, o que comentaches antes, pois como que tiña aquí anotado na pregunta 13. A vosa primeira publicación, algún día volverémonos ver. Por que esa carta de presentación? Foi por algunha circunstancia, como que, bueno, era unha que estaba pendente ou algo así e coincidiu, ou foi intencional que fora este manga, en concreto o primeiro? Como dixen antes, estive 3 meses buscando e Smalton confiou en min e xusto me deu a licenza deste manga. Vale, pois queres contarnos un pouco de que vai este manga Sí, para tentarnos? é un manga que ten dentro varias historias diferentes de romance entre mulleres no Hong Kong. Atravesan dificultades e, como di o título, a veces hai que separarse por circunstancias. Vale, entón pode haber como, ou podemos esperarnos historias potencialmente tráxicas nas que pode ser un amor moi precioso, pero as circunstancias poden levar a que, bueno, pois haxa que separarse. É máis de un humor. Ui, vale, hai distintas tramas de amor, entón. Sí. Pois, como te dicía, creo que este manga será moi tentador en Galicia Rolera. O tema de que sexa Yuri xa gaña puntos. A verdade é que a comunidade LGTBI en Galicia Rolera é ampla, é xenerosa. É habitual que se xoguen aventuras deste estilo, pois nas que hai relacións amorosas sáficas, nas que pois hai diferentes tipos de problemas, ás veces o amor triunfa, ás veces será un engano, como na vida real, nunca se sabe. E creo que pode ser unha moi boa opción para dicirles aí as integrantes de Galicia Rolera e a quen está por aí que lle den unha oportunidade a este manga, porque ten toda a pinta de que o tipo de historias que lles gustará ler. Ademais, ainda que en Galicia Rolera non toda a comunidade, a pesar do nome galega, vale, hai xente de Madrid, xente de Cataluña, son xente que están afeita a interactuar con persoas como a min que dentro do grupo falan en galego, co cal teñen unha proximidade, e creo que sí que moitas desas persoas se animarían a ler en galego, aínda que non sexa a súa lingua nai ou non a estean aprendendo, hai quen sí que se animou a aprendela. Así que me parece, a verdade, non sei a casualidade que dera de que sexa xusto este manga, pero creo que vai a ser moi axeitado para a comunidade de Galicia Rolera, así que a ver se animan. Tamén o comentaremos en Irmandades do Dado, en outros espacios, pero en concreto aí creo que vai ter moi boa acollida. Así que eu xa cho vou vendendo. Grazas. E de momento, que levades pouquiño, bueno, levas pouquiño, pero non sei se chegaches a ter xa reaccións ante ese manga ou reaccións en xeral ante a túa proposta de vender manga en galego, por saber se a xente che deu algún tipo de feedback sobre, ou se xa chegou ese manga ás mans de alguén, porque claro, entre os envíos e sacalo e tal, pois igual aínda non chegou a moitas casas. Gustou moito e tamén gustou nas librarias. Podemos entón ir a buscar este manga a unha librería, non cho temos que encargar a ti. Un pouco. Co ISBN podes encargarlo a unha libraría, eles veñen a mí e se lle mando. Ou tamén podes mercalo en librarías que apoien a esta iniciativa. Vale. Te preguntamos nas librarías, non? Ou hai algunha forma, unha lista de librerías ou algo así na que poidamos velo? Na máis próxima que teñamos, imos preguntar. Sí. Pois vou a preguntar. Non sei se isto é moi destripar, moito spoiler, ou nos podes adiantar un pouco que nos podemos agardar
nas seguintes publicacións, se xa tes en mente o seguinte manga ou os seguintes, ou algún proxecto que tes en mente pero non vai a vir en un mes, igual vai vir en un ano, non sei se nos podes adiantar algo do que tes en plans. Sí, xa anunciei para menos de un mes o seguinte, que é Shiny Compact, un día convertirme nunha rapaza máxica. Ai mía, parece que sacas mangas para Galicia Rolera. Sabes que hai sistemas tamén de chicas máxicas. De feito, fixemos unha partida nas que éramos tan xugueiras que nos convertíamos como Sailor Moon. Así que nada, cando dis que sai? En principio menos de un mes. Vale, entón cando empezamos xa no cole, para setembro, xa temos aí un manga en galego de chicas máxicas. Sí, é de tipo Sailor Moon. Vale, vale. Tío liches xa ese manga? Sí. E eu vexo mellor para facer rol. Mira, xa sabes como vendernos. Pois seguramente, ademais os mangas como son moi cómodos de ler, ese manga que vades a sacar ou outro que xa está sacado son mangas pechados, non? Quero dicir, non hai tomo 2, tomo 3 que sigan unha historia como te metes aí con Seilla ou algo así Non, polo de agora é one shot. Vale, pois entón igual mo merco fago aventura diso, porque eu tamén fago as veces aventuras de películas ou así que podo facer a aventura do manga. Xa sei que pedir, mira, lle podo regalar a miña muller para o seu cumple, que cumple en setembro. Vale. Pois está moi ben. Supoño que xa ou terás máis cousiñas en mente despois dese de chicas máxicas ou xa estarás vendo por onde negociar ou rascar, así que vemos que tes como xa bastantes plans de futuro. Sí. Vale, a seguinte pregunta era onde se pode mercar, pero técnicamente xa mo dixeches que podemos ir ás librerías. Que prezos podemos agardar para estes mangas? 8,6 euros. Vale, entón en menos de 10 euriños xa podemos sacar varias partidas de rol. Eso está moi ben. Vale. Tes unha páxina web ou algo así, bueno, polas redes onde difundes, non? As novidades, os mangas que van saindo, por onde te deberíamos seguir? Sí, polas redes e tamén teño unha web onde se pode mercar. Vale. As compras son sempre para, digamos, iba a decir manual, isto é sesgo de rol. Libro físico ou tamén tes versión digital? A min gostame máis sacar en formato físico. Entón, de momento só vendes físico? Sí. O digital de momento descartado, pero nunca se sabe, entendo. De aquí a un ano, non. Vale. Bueno, é que o manga sempre é o punto ese de... Pregunta. Os mangas, os xaponeses se len ao revés. Ti os vas facer tamén... O sea, os teus tamén se len ao revés? Sí. Sí, vale. Non vai a ir de idiota a verme os spoilers xa a unha máis empezar. Puxen unha páxina de advertencia por se acaso. Bien, preparado para toupeiras como a mí, así me gusta. Dices, no, por aquí no. Sí. Vale, moi ben pensado. Hai que dicilo. Vale, pois a seguinte pregunta é un pouco de confesións. Non sei se nos queres compartir cal é o... Por mí, se me dis todos, mellor. Cal sería o teu manga favorito, o teu libro favorito, o teu cómic favorito, o teu anime favorito? O anime e manga favorito é Relife. De que vai? Vai de un señor de, creo que 28 anos que a súa vida a simple vista pode ser pésima e unha gran empresa vai a facerlle un experimento. É curioso. Sí. Vale, pois nada. Logo me pasas como se escribe. Emma, poño na miña lista para ver ou ler. Non hai traducido ao español. Só hai anime. Vale.
Ti liches o manga tamén. No, oui, no anime, como o anime está inconcluso, tienen que leer o manga. Vale, porque esa era a seguinte pregunta. Se o anime era fiel ou non. Porque en algúns casos a verdade é que unha vez que te ves o anime, pois xa ler o manga non alonga a historia. Noutros casos non teñen nada que ver, entón xa iba a preguntar. Sí. Vale, un pouco como Ganzo, así queda toda a historia realmente por ler. Vale, libro? Libro non. Non tes Non ningún libro leo. favorito? No, Ti só les mangas. sí. E cómic? Creo que Marvel. O que máis lin foi iso. Vale, bueno, superhéroes non está mal. A verdade é que de cómics Walking Dead aí me enganchou bastante. Vale. Nos comentaches un pouco xa o que tes previsto sacar, pero non sei se tes algunha que sexa así, que igual non a tes prevista, pero sí que che gustaría, algunha publicación a que teñas especial cariño. Quizás é unha que non sabes que manga sería, que dicir, igual o que estás esperando é un tipo de aventura concreta que alguén che faga chegar ás túas mans e poidas publicar. Non sei se tes así como algún destes soños pequenos de me encantaría publicar tal. Sí, é o manga de Relife. Bueno, pois non creo que teñamos moito poder para convencelos, pero se dende aquí nos soen que se poñan en contacto contigo para cederche aí a licencia e que poidas publicar. E para iso aún falta. Nos imos facendo camiño. Vale. Agora que pasamos un poquinho de rol e de mangas e xa estiveches tentando cos teus mangas tamén para sacar aventuras de rol, se che ocurre algún manga que poidera dar para unha boa partida de rol? Pois en mente eu penso que calquera, ¿no? Porque podes facer de rol, por exemplo, Dragon Ball, Naruto, podes facer rol aí. Sí, realmente sí. O sea, ti para a aventura de rol podes usar ambientación, simplemente, ou podes ser Naruto. Quer dicir, podría ser un namekiano normal ou podería ser Dende, sabes? Podes aí... Entón dá bastante xogo, a verdade. E o mundo do manga, que vamos, calquera que se me veña a cabeza, a maioría sí que dan. Algúns sí que terían moitos liñas vermellas de todos os temas delicados que tocan, pero manga dá moitísimo para aventuras de rol. Sí. Pode ser un terrícola con os poderes de Goku fácilmente. ¿No? Sí, claro, podes facer mezclas de feitos, sí. Poderíamos crear o primeiro... Non me acordo de que mundo viña Goku, pero bueno, poderíamos crear o primeiro namekiano coas habilidades de Goku e de Vegeta, verdade? Podría estar curioso. Sí, podes facer combinacións de Avatar, da lenda de Aang, tamén hai un sistema de rol específico e imagínate o xogo que pode dar tamén ese mundo. A verdade é que sí. Sí. Vale, pois estamos chegando ás últimas preguntas, así que non sei se queres comentar algo máis en relación á túa editorial, ao teu proxecto ou en xeral sobre o manga en galego, algo que penses que se nos esqueceu nas preguntas anteriores e che gustaría comentar. O tipo de edición podería. Sí, claro, o que consideres podes comentarnos. Sí, que as páxinas son 90 gramos estocado mate, que eu penso que polo mesmo precio é superior ao do castelán para min. Vale, pois é un bo punto, o sea, se teñen aí a dúbida que valoren neste aspecto.
Ademais, claro, aí fallei eu que non fixen a pregunta, pero realmente hai moita xente loira que se fixa moito pois iso, na edición, no material, na gramaxe, a verdade que moi ben Este, engadido. este papel é máis liso, non é tan áspero. Vale, pois está ben sabelo, sí. Sempre é máis agradable de usar, que ao final estás aí botándolle un anaquiño lendo e relendo, así que é importante que aguante. Vale. Pois, como che dicía, cando se remata unha das entrevistas, se deixa unha pregunta cega para a seguinte persoa que vai a vir a unha entrevista. Non temos nin idea de quen será. De feito, nin vou a facer eu a seguinte entrevista. Entón, que pregunta así un pouco ao aire deixarías para a seguinte persoa convidada? Que parte che resulta máis divertida ou curiosa da túa actividade que fas? Vale. Unha boa pregunta para reflexionar. Polo demais, pois nada, agradecerche que puideras dedicarnos este tempo. Agardamos que a editorial saia adiante, sabes que nós somos moi de apoiar os proxectos en galego, e máis sabendo que se fan con tanto cariño, e ademais ti o fas con moita convicción de galego e manga, e os mangas aí intentando loitar por sacar máis, e por darlle tamén a oportunidade a autores e autoras indie que poidan sacar o seu contido, que como diste o mellor noutras editoriais máis grandes, pois prácticamente van a ter as portas pechadas, e ti vas a estar como máis receptivo a ler as súas historias, aventuras, e darlle esa oportunidade que quizáis que noutros espacios non terían esa posibilidade. Así que non sei se queres como despedida comentar algo en concreto ou animar a ler os teus mangas. Quedeme en blanco. Bueno, non pasa nada. Eu me imagino que o que podería ser darlles razóns ou quizáis ti estás dando unha oportunidade que ti non tiveches, non? Entón, igual pensar nesas persoas que como a ti desexaban no seu momento ler manga en galego ou publicar o seu propio manga en galego, que agora ti lles estás dando esa oportunidade. Que sentiches ti? Bueno, ti deches sentir un montón, non? Ver o teu propio manga aí publicado por ti en galego, a oportunidade de ler o manga en galego, que emocións ou que gusto che puido dar ou algo así, non sei, ou se non podemos deixalo así e simplemente che agradecemos ter vido. As emocións como hai que traducir do inglés, pois non. Realmente non estás lendo e desfrutando ata que o tes nas mans. Entón aí perdes un pouco esa emoción. Vale, entón despedimos esta entrevista a editorial Jesus con ese desexo e anhelo, ¿no?, de poder ter un manga en galego nas nosas mans, sentir o roce do papel e a emoción de cada páxina, cada debuxo e cada expresión en galega aí plasmada. Así que nada, moitísimas gracias por darnos a oportunidade de dar a coñecer a túa editorial e agradecerche moitísimo que lle deas un espacio ao galego no mundo do manga, que ben o merece. Sí, grazas por esta tamén oportunidade.